Foron 4 anos moi productivos no que vimos un cambio de tendencia no que Galicia, como decía, medrou por riba do Estado e acercou os gallegos e as gallegas un pouco máis aos ratios que teñen os resto dos ciudadanos españoles. Efectivamente, hubo unha convocatoria de emprego en público que foi con un número importante de plazas, facía moito tempo que non había. Houve unha millor interlocución cos axentes sociais que culminaron nos acordos polo emprego e finalmente tamén no acordo pola competitividade que dá vía pois a unha millor situación en materia de emprego e relacións laborais. E despois foron incapaces de elaborar un plan galego de emprego, que foi outra das loitas que se deron nestes últimos 4 anos, que para nós tiña unha grande trascendencia, e foi incapaz por parte do actual goberno de presentar unha alternativa e de ir un plan galego de emprego que nos permitira, bueno, pues facer cambios estruturales na medida de ir creando emprego de calidade no noso país e rematar ca lacra da emigración que sigue estando aí presente, non? Temos que ser capaces de mudar o modelo productivo de Galicia, temos que ser capaces de cambiar este modelo productivo, temos que facer un modelo de traballadores e traballadoras máis cualificados. Para nós sigue sendo fundamental a posta en marcha dun plan galego de emprego, onde se contemplen políticas de emprego público, de infraestructuras, de gasto social, de apoio aos sectores productivos, de investimento en I+D, é dicir, un plan galego de emprego con carácter global. Os temas de protección social, o tema de desenvolvemento da lei de atención á dependencia. O resto do traballo do goberno ten que estar, como sempre, e que son temas principales en sanidade, en educación, en protección social, e creo que ese vai ser a base fundamental de calquera dos gobernos que poida salir despois do día 11 de marzo nas urnas para Galicia. Nos agardamos que os resultados do nacionalismo sexan millores e, polo tanto, que teña máis peso o que é o nacionalismo dentro do goberno galego. Nos que vamos a apostar co goberno que salga por apoiar, por arrimar o ombro e por estar vigilantes para que o diálogo social que naceu estes 4 anos siga funcionando, para seguir reivindicando máis medidas de diálogo social, máis medidas concretas para salir desta crisis que afecta a todo o mundo e, por tanto, afecta a Galicia. Esperamos tamén que todo unha asignatura pendente, que é o tema das transferencias. Para nós o tema das transferencias e o de ir conseguindo cotas de soberanía para o país parece-nos fundamental. Probablemente tería que afinar máis en aparecer como un goberno. Eu tampouco digo que se dixo moitas veces de que isto eran 2 gobernos, eso é radicalmente falso, pero probablemente pois falla unha maior cohesión entre o que é o goberno para que aparezca o goberno bipartito como tal, como un goberno de progreso e ofrecer unha alternativa de progreso.